A Pobra continúa co seu compromiso de honrar as vítimas da represión franquista e reivindicar a recuperación da memoria democrática. Así, o Concello colaborará cos actos programados pola Comisión da Memoria Histórica do Barbanza co gallo do Día da República. Que nos queremos continuar co compromiso que adquirimos, sobre todo eu cando collen a Concellería de Memoria Histórica, pois ese compromiso de loitar un pouco por a honra das vítimas da represión franquista, non? E reivindicar un pouco esa memoria democrática que tanto se necesita. Os actos comezarán este venres ás 8 da tarde no auditorio da Biblioteca coa presentación dun libro sobre Manuel Hermo Vidal, no que o investigador José Antonio Pérez Fernández repasa a traxectoria vital e política do que fora tenente alcalde da Pobra ata a súa detención e posterior fusilamento. Na primeira das dúas corporacións, porque houve dúas ao mesmo tempo, Elsa era teniente alcalde, e logo, así ata chegar a 1936, cando, como tenente alcalde, e logo da fusida do resto dos membros da corporación, el se queda como responsable do Concello e el quen entrega as chaves e participa ademais no primeiro pleno do novo Concello nomeado polas forzas sublevadas para entregar as chaves das dependencias municipais aos novos dirixentes que tomaron pola forza o Concello. E a terceira e última parte é a detención de Manuel Hermo, as penurias e todos os agravios que sufriu, primeiro aquí no cárcere municipal da Pobra, e logo xa en Santiago, onde trasladan en xaneiro de 1937, hai que dicir que foi detido nada máis chegaran as tropas o 28 de xullo de 1936. O domingo 12 os actos desplazaránse ao Confurco ante o Monumento pola Memoria Histórica, onde se procederá ao nomeamento como republicano de honra de José Antonio Pérez Fernández e realizarase unha ofrenda floral en lembranza das vítimas do franquismo. O acto desenvolvese con un programa sinxelo pero profundamente significativo. Comezaremos coa lectura dun poema de Manuel Cartea que nos axudará a poñer en palabras a memoria e a emoción deste entorno. A continuación procedemos ao nomeamento de José Antonio Pérez Fernández como republicano de honra en reconhecemento do seu compromiso coa memoria democrática. Seguidamente realizamos unha ofrenda floral en lembranza de todas as vítimas, un xesto colectivo de respeto e de gratitude. O acto contará tamén coa actuación musical a cargo de Aldara, Sara e Bernal, que contribuirán a crear unha especie de recollemento e homenaxe. A xornada rematará cun xantar de confraternidade aberto a todos os asistentes.